Esta rolda de prensa da actualidade dos luns queríamos focalizala dende En Marea precisamente no asunto sanitario e no que ten que ver cos informes do Consello de Contas que anualmente se entregan públicamente e tamén se trasladan a este Parlamento. Temos coñecemento a través deses informes dun balance que non podemos calificar senón de negativo e que xa vai ao anésimo ano, a anésima anualidade que trasladamos en rolda de prensa precisamente unha valoración negativa que non fai senón trasladar a propia valoración do Consello de Contas, este organismo público, a respecto das contas do Servizo Galego de Saúde. Temos un informe específico sobre a fiscalización da conta xeral do Servizo Galego de Saúde que en anos previos ten sido xeto de análise pola nosa parte, xa fai un balance moi semellante ao de anos anteriores, trasladando que non consta un informe definitivo de control financiero permanente porque non se finalizaron as actuacións do plan anual, que só hai un informe definitivo relativo ás EOXIS de Pontevedra e Salnés e unha serie de deficiencias que xa temos denunciado en anos previos, es decir, non temos informe de contas relativo a SEOXI a gas en Pontevedra e Salnés, isto xa acontecía no ano anterior, non hai un informe definitivo de control financiero sobre o Servizo Galego de Saúde e isto xa como introducción dá medida da situación de opacidade das contas do Servizo Galego de Saúde e do balance ou do control que se pode facer sobre as mesmas. En relación a este particular, dende En Marea, imos solicitar eses informes de control financiero da SEOXI que non están sendo entregados en anos sucesivos e tamén, evidentemente, o informe definitivo de control financiero. Entendemos que a Xunta ten que ter capacidade de poder entregalo, non só os grupos parlamentares, por suposto, pero non nos parece lóxico ni normal que ano tras ano teñamos un informe do Consello de Contas non que non se facilitaron os datos necesarios para facer o propio informe. Acontece algo moi semellante co análise específico das axencias e das fundacións do Servizo Galego de Saúde. Só hai que prestar atención ao informe para darse conta que en canto a Axencia Galega de Xestión do Coñecemento como a Axencia Galega de Sangre, Órganos e Tecidos, que o noso grupo parlamentar ten denunciado a opacidade destes elementos e trasladado a necesidade de que se integren dentro do Servizo Galego de Saúde, o propio Consello de Contas di que non foron facilitados os contratos de xestión que regulan a ACIS coa Consellería e que, polo tanto, hai unha dificultade para facer un análise do cumprimento dos obxectivos. Ben posto prácticamente literal nas páxinas 79 e 80 do propio informe. Entendemos que é obrigatorio que se proporcione esa información, dende En Marea hemos solicitala e o balance a nivel político que facemos deste particular é que unha vez máis se facilita a constitución de axencias e de fundacións opacas que, dende logo, o que facilitan son, digamos, todos os elementos que se analizaban xa polo parte do Comité de Bioética de conflitos de interese, de portas xiratorias, de dificultades á hora de facer balance e que indica precisamente o propio Consello de Contas nas súas conclusións que as contas, sobre todo na Axencia de Sangue, Órganos e Tecidos, non conteñen informe de auditoría, non consta que se teña aprobado ningún contrato de xestión e, polo tanto, unha situación totalmente irregular. Ademais, un ano máis, se traslada por parte do Consello de Contas un desaxuste estrutural que ven se producindo entre gasto e recursos e que pon a ollos do Consello de Contas de manifestas dificultades para establecer medidas estables de financiación que posibiliten alcanzar un equilibrio financiero. É dicir, un ano máis, a Xunta de Galicia orzamenta menos do que gasta para a Consellería de Sanidade. Iso significa que hai que estar facendo modificacións contables de maneira continua en todos os exercicios que dificultan, dende logo, o control financiero e, dende logo, poñen, polo menos en entredito, o traballo que se fai neste Parlamento. Todos os anos presentamos unha serie de emendas que son rexeitadas en moitas ocasións para ampliar as partidas que se fan a conta da Consellería de Sanidade e, sin embargo, son rexeitadas por parte do Partido Popular. Isto é reiterado e non entendemos como con cada ano, con estas advertencias do Consello de Contas, se siguen facendo mal os orzamentos da Xunta de Galicia.
Ademais, o propio informe traslada que mediante modificacións orzamentarias se financian gastos para a cobertura de necesidades non con consignacións insuficientes, pero que xa eran coñecidas previamente. É dicir, a pesar de saber que se necesitan partidas máis amplias, se erra un ano tras outro con, eu creo que xa non só unha falla de previsión, sino unha intencionalidade en non facilitar unha conta que poida trasladar o gasto real en partidas como pode ser a de persoal. Volta un ano máis facer referencia ao Consello de Contas á utilización do Fondo de Contingencia. Un elemento central do debate a nivel sanitario durante todos estes anos e que ademais centrou dende o debate do Estado da Nación a comparecencia do presidente da Xunta de Galicia é o que ten que ver coa actividade concertada. Non é certo e é falso un ano máis que se diminúa ese orzamento para as concertadas e as privadas. O informe do Consello de Contas di que o gasto orzamentario do exercicio 2016, que é o que se analiza, derivado da actividade concertada, elevouse a 225,5 millóns de euros, incrementándose un 8,3% respecto ao exercicio anterior. Levamos 3 anos comparecendo neste Parlamento trasladando que todos os anos o Consello de Contas indica que se incrementaron os orzamentos para as privadas no noso país, que ademais, un ano máis, volta a trasladar ao Consello de Contas que teñen un carácter estrutural. Isto é negado continuamente por parte do Goberno e nós decimos que o rei vai nu, que trasladamos nesta comparecencia que non é, dende logo de recibo, un ano tras outro anunciar que se reducen os orzamentos cando o propio Consello de Contas constata que os grupos parlamentarios denunciamos cada ano no debate orzamentario, é que cada ano hai máis partidas adicadas ás empresas privadas e á sanidade concertada dentro do orzamento. E, dende logo, para nós, algo tamén importante o que ten que ver co capítulo de persoal. En relación aos efectivos do persoal, e é moi semellante ao que xa denunciamos eu mesma nesta mesma comparecencia ao pasado ano, se consolida a disminución de efectivos de persoal propietario e se incrementan os interinos, os temporais e os eventuais e, polo tanto, se afianza a precariedade e a temporalidade dentro do Servizo Galego de Saúde en contra, precisamente tamén, do discurso trasladado por parte do Partido Popular. Non é certo que traballen máis profesionais e que se melloren as condicións laborais. O Consello de Contas, un ano tras outro, traslada o incremento de eventualidade e o descenso de persoal propietario de praza. E iso, como xa sabemos todas e todos, o que se traslada, o que se traduce en un empeoramento da calidade asistencial pola precariedade dos profesionais e, dende logo, evidentemente tamén nunha situación precaria para esas propias persoas. Estamos vendo día tras outro como a Xunta de Galicia xustifica a ausencia de persoal para non cubrir esas baixas e esas vacacións. E, sin embargo, realmente o que hai unha ausencia de planificación porque cada ano isto se incrementa, ben refletido nos informes do Consello de Contas, e non hai medidas efectivas por parte da Xunta de Galicia para tallar esta circunstancia. Con relación a estes elementos e a actividade concertada, imos presentar unha interpelación para que o Conselleiro de Sanidade veña a trasladar por que se sigue mantendo de maneira estrutural estas contratacións, por que se incrementan o orzamento adicado á actividade concertada, é dicir, a empresa privada, e evidentemente queremos que nos explique esta situación relativa tamén ás fundacións que acabo de facer referencia e que tamén van a merecer que registremos unha interpelación pola opacidade deses elementos, das esencias creadas a tenor das normas aprobadas na pasada legislatura e que entendemos que non é normal que non se presente a documentación. E a parte merece porque hai un informe específico de fiscalización selectiva sobre a farmacia hospitalaria, o gasto farmacéutico no noso país. Temos falado xa nas comparecencias dos orzamentos da relevancia de un incremento anual continuo do gasto farmacéutico que, dende logo, é un problema xa para as comunidades autónomas e que non ten tanto que ver con envellecemento poboacional ou non se entender, sino coa mala xestión que queda patente neste informe e que leva a cabo a Xunta de Galicia. O propio informe, e ao igual que a conta xeral, fai unha referencia de que o orzamento que se traslada por parte da Xunta é totalmente insuficiente. Leo literalmente, páxina 13, as consignacións iniciais do orzamento son insuficientes nos 3 exercicios analizados
A taxa de crecemento dos créditos iniciais durante o período analizado foi dun 27%, é dicir, o crédito é insuficiente, hai que estar incrementando o que se orzamenta previamente e realmente non hai un control efectivo sobre o que se está gastando ou empregando. O gasto total se incrementa cada ano e supuso, segundo o Consello de Contas, nos exercicios de 2014 e 2016 un 10% do orzamento sanitario e no 2015 un 12%. E, polo tanto, debería prestárselle especial atención. Sin embargo, o que se está a facer é dificultar ou trasladar máis opacidade sobre como se fan a compra e a adquisición de medicamentos. Isto ben explicado especificamente no informe, nos parece algo moi grave, moi ben explicado nas páxinas da 35 a 37 do propio informe do Consello de Contas de Fiscalización da Farmacia Hospitalaria, que di algo tan grave como que, a pesar de existir protocolos ou instruccións internas, non se cumplen, que a documentación relativa ás condicións de suministro carece de sistematización e que os medicamentos de maior impacto económico se negocian anualmente co laboratorio titular da patente. Di o informe que realmente moitos destes medicamentos se están a negociar de maneira individual, que non hai documentación onde se queda reflectida como se fan esas negociacións, que unhas cuantas farmacéuticas concentran o 80% de todas as compras que se fan en materia de farmacia e que está extendida, o di literalmente, a práctica de ofertar bonificacións consistentes nun abono contable en función do volumen das adquisicións sin que eso teña reflexo no aplicativo de xestión ou se recolla de forma axeitada. É dicir, se está facilitando unha tendencia á adquisición innecesaria de fármacos que non queda reflectida en ningún medio contable por parte da Xunta de Galicia. Hai unha opacidade tremenda nun elemento que ademais supón un gasto moi evidente por parte da Xunta, pero que ademais facilita, dende logo, eses conflitos de interese que indicaba precisamente fai 2 anos xa o Comité de Bioética. Nos parece moi grave e tamén nos parece bastante grave o que di o informe relativo a que en algún suposto aillado se ofertan melloras consistentes na financiación de determinados programas, becas, cesións de equipos ou donacións económicas para o mantenimento de páxinas web, extremos que non poderon ser confrontados coa contabilidade do ente xestor. É dicir, hai opacidade, hai unha presunción de conflitos de interese e moito nos tememos que se estén ofrecendo cousas que non son fiscalizadas, como traslada o propio informe. Se di tamén que se formalizaron algúns acordos con laboratorios en base á fórmula do risco compartido e que tales acordos deberían estar documentados, pero que non o están. Tamén fala que en 2015 o volume das compras con fragmentación se eleva ao 90% das compras menores e en 2016 ao 90%, é dicir, se está practicando unha fragmentación dos contratos que elude, polo tanto, os controis que si se ofrecen a contratos máis amplios según a Lei de Contratos do Sector Público. Entre estas fragmentación de contratos, as ofertas que se fan non demostradas de bens e beneficios que non veñen. A compra que di o propio Consello de Contas de fármacos de escaso interese, que, sin embargo, se fai para facilitar que o precio de outros fármacos sexa máis baixo. Nos parece unha circunstancia moi grave e imos proporlle aos outros grupos da oposición plantexar unha comisión específica que estudie o gasto farmacéutico neste caso. Creemos que o que se está a falar por parte do Consello de Contas neste informe é unha situación moi grave, que non se podan contrastar os datos de fiscalización da compra de fármacos, que non se saiba como se fan esas negociacións con algunhas farmacéuticas, que non se facilite a libre concurrencia, ven na páxina 35 do informe do Consello de Contas, e se dificulte a utilización dos trámites previstos na normativa reguladora dos contratos do sector público. Isto é unha gravidade tremenda. E isto unido ao incremento do gasto farmacéutico nos parece que merece que o Conselleiro dé algún tipo de explicación. Imos registrar tamén interpelacións, evidentemente, para facilitar que o antes posible, cando se inicie o período de sesións, de algún tipo de explicación sobre o que está a acontecer co gasto farmacéutico, pero nos parece que non se pode ir a un Consello Interterritorial de maneira continua e non trasladar o que está a pasar
con esta compra de medicamentos. Hubo algún consello interterritorial específico entre as distintas comunidades autónomas, non sabemos cales son as conclusións e, dende logo, non se pode achacar o incremento do gasto únicamente á compra dos fármacos da hepatite C, que ven de maneira específica neste informe, pero que, como di o propio informe, foi descendendo o gasto a medida que pasaban os anos. A realidade é que, con independencia dos fármacos novos que se podan comprar por parte da Consellería de Sanidade para tratar enfermidades que antes non tiñan acceso a esos fármacos, hai unha opacidade na negociación deses contratos e nós xa temos trasladado propostas en materia de mellora do gasto farmacéutico que foron rexeitadas por parte da Xunta de Galicia, entre elas a produción de xenéricos que xa non teñen patente. Foi rexeitada e ridiculizada nalgúna ocasión e, sin embargo, o propio informe di que hai fármacos que non tendo esa patente se siguen pagando a precios que non son, dende logo, propios da libre competencia entre farmacéuticas. Polo tanto, hai unhas conclusións, ao noso entender, bastante graves. En xeral, como todos os anos, con arranxo ao propio informe xeral da conta do Servizo Galego de Saúde, pero que este ano ten unha particularidade bastante grave no relativo ao gasto nese informe de fiscalización selectiva sobre a farmacia hospitalaria. Nos parece que este incremento e esa opacidade ten que darse algún tipo de explicación neste Parlamento e, dende logo, nos imos presentar esas peticións de información, esas interpelacións e a proposta que imos facer o resto de grupos de que se estudie esa solicitude de comisión especial, non sei, indiferente de estudio e de investigación, porque creemos que aquí ten que alguén dar a cara e facerse un estudio de por que o gasto é así, que se presenten as contas ante a opinión pública e este Parlamento. Non é moi normal as prácticas que se definen neste informe e, dende logo, creemos que se debe poñer luz e taquígrafos sobre como están a ser este tipo de prácticas que para nós, dende logo, rozan non só a opacidade, sino evidentemente o conflito de intereses entre as farmacéuticas e a propia administración pública. ¿Cree usted, por tanto, que son las farmacias o propios laboratorios son los que están andando dentro de los hospitales o yo hasta el punto de ser en ellos los que puedan dirigir determinadas investigaciones con determinados medicamentos ou cosas deste estilo que ainda serían o mellor máis graves, non? Dende logo, xa na pasada legislatura nos propusemos eliminar os visitadores e as visitadoras médicas dentro do Servizo Galego de Saúde, porque entendemos que os fármacos hai que mercalos con independencia evidentemente o custe debe procurarse un menor, pero según a evidencia científica e a necesidade dos doentes, non porque unha empresa ofreza máis ou menos beneficios aos profesionais. O propio informe fala de que está extendida a práctica de ofertar bonificacións consistentes en abonos en función do volumen de adquisicións. É dicir, ao final o que se termina fomentando tamén é que se merque máis cantidad de fármacos que en ocasións non se necesitan. Hai unha presión aos propios profesionais e unha presión tamén á propia dirección da Consellería de Sanidade para que merque máis cantidad de fármacos e fármacos que din o propio informe algúns de escaso interese. Dende logo, creemos que é bastante habitual que as propias farmacéuticas dirixan en grande parte pola incapacidade que teñen as comunidades autónomas de arbitrar mecanismos para protexerse parte do que é a compra e, polo tanto, controlen parte do noso orzamento público. Isto nos parece unha auténtica barbaridade e entendemos que, se ben é certo que a Xunta de Galicia non pode producir fármacos que teñan unha patente, ten que buscar a maneira, primeiro, de facer públicas estas presións, estas chantaxes, porque non son aceptables, e, en segundo lugar, dentro desa comisión interterritorial co resto de comunidades autónomas e o Ministerio de Sanidade, estudiar como se pode abaratar esa compra de fármacos. Non nos parece normal e, dende logo, sí que creemos que hai unha presión máis que evidente das farmacéuticas sobre o control e a dirección da política, polo menos da política farmacéutica. En canto á investigación, xa temos trasladado, e ademais foi un debate dentro da Lei de Saúde, da necesidade de que existan orzamentos públicos para desenrolar proxectos que non dependan solamente das farmacéuticas. E puñamos un exemplo cando estábamos debatindo a modificación da Lei de Saúde. No caso das enfermidades raras,
Que farmacia vai a querer investigar un produto que non ten un negocio, dende logo, amplio ou estable? É dicir, nós entendemos que ten que haber un maior investimento na I+D+E pública para ir evitando, na medida do posible, depender desas farmacéuticas. É obvio que seguramente non se consiga o 100% dende o inicio, pero que a Xunta de Galicia non está dando ningún tipo de paso neste sentido e, ao final, obviamente, as empresas só desenrolan os fármacos nos que teñen un nicho de negocio, son empresas privadas e isto funciona así, é bastante obvio e realmente estamos moi dependentes desas farmacéuticas e hai que recordar a extorsión a que someteron as administracións no caso dos fármacos da hepatite C, que desgraciadamente deu cunha moi mala xestión e cunhas consecuencias irreparables para moitas persoas que non chegaron a tempo a eses fármacos.